Os comuneiros do Salnés atenderon á chamada da Organización Galega de Comunidades de Montes. O vindeiro domingo van participar na manifestación convocada en Santiago contra a modificación da Lei de Montes Veciñais e Mancomún e a redacción dun novo plan forestal por parte da Xunta. Entenden que as verdadeiras intencións do goberno galego baseanse na privatización dos montes, algo que considera un expolio. Segundo indican, a Xunta ten previsto que aqueles montes que incumpran algún artigo da lei poidan declararse en grave estado de abandono. Iso suporía que ese monte sería engadido ao Banco de Terras para entregarlo despois, din, a empresas forestais privadas por un período de 50 anos. Seamos serios, si eso se chega a producir, si hoxe, por exemplo, un monte, da igual donde sea, se lle entrega a unha empresa privada, dentro de 50 anos, o máis probable é que ningún veciño vivo lembre que eso algunha vez foi monte comunal. Xa hoxe é difícil conseguir xente que se implique no traballo do monte comunal, non digamos dentro de 50 anos. É dicir, é todo un atentado contra a memoria histórica do monte veciñal. Tamén poderían declararse en grave estado de abandono aquelas zonas sociais dos montes comunais que non estean tendo un rendemento productivo. Todas as comunidades de montes temos zonas que consideramos que por riba do seu valor productivo ten uns valores ecolóxicos, medioambientais ou de ocio. Pois ben, o ocio non é productivo para a Xunta. Entón, se un monte é susceptible de producir máis, digamos que cabe dentro desa clasificación de montes en grave estado de abandono. Os comuneiros entenden que con estes cambios na norma o futuro do monte de Mancomún está en perigo. Creen que con estas modificacións a Xunta o único que pretende é beneficiar o sector do eucalipto e nomeadamente a pasteiraense.